O vicepresidente da Asamblea Local da Cruz Vermella de Boiro, Ricardo López Triñanes, e o presidente da AVE, Daniel García, foron os encargados de asinar o convenio de colaboración, o primeiro que suscriben estas dúas entidades. Segundo informaron, con el búscase artellar puntos de encontro comuns que contribúan, entre outros aspectos, á difusión e mellora de programas de carácter social. O que intentamos é compartir información, orientación, asesoramento sobre os programas de ambas entidades. Tamén captar e fomentar o acceso de potenciales usuarios ao servicio de Cruz Roja, realizar de forma conxunta, sempre que sea posible, accións de carácter social no municipio. O convenio non é un acordo uso, como que a patronal local asina con outras entidades. Non ten unha duración temporal específica, senón que o que se pretende compartir información, orientación e asesoramento, así como fomentar a realización de prácticas de carácter laboral de persoas en risco de exclusión cos que traballa Cruz Vermella nas empresas asociadas á AVE. Para min como presidente é un honor firmar este convenio e nada, temos varios puntos que vamos a intentar sacar adiante e un dos máis importantes pois é iso, avisar a todos os nosos socios e socias para intentar pois a hora de que nos manden pois xente en formación para darlle emprego, para que as nosas empresas que están asociadas pois podan ter interés por ese tipo de xente que este buscando xente para traballar, sobre todo. E nada, como dicía o vicepresidente, pois este acordo supoño que vai ir para moi largo e todas as cousas que vayan saindo, pois intentar sacalas adiante con moita forza e con axuda entre as dúas asociacións. Principalmente o que se vai a tratar é de que a través das formacións que fai Cruz Roja intentar insertar a través das empresas de AVE a eses traballadores, que é unha función principal tanto deles como a nosa, e por outro lado tamén é importante que cando as nosas empresas demandan traballadores que sepan que aquí hai un nicho moi importante de traballadores pois a veces con necesidades especiais ou con especiais dificultades que teñen tamén máis difícil acceso e tendemos que intentar colaborar un pouco con eles.